Ola, chámome Laura e sede benvidas e benvidos á miña canle. No vídeo de hoxe imos a falar da Fiestra Baldeira de Rafael Dieste. Para comezar falaremos do autor Rafael Dieste, quen naceu en Rianxo no ano 1899 e morreu en Santiago de Compostela no 1981. Rafael Dieste é un dos integrantes da xeración de 1925, que é unha xeración galega, a cal foi conformada tamén por outros autores galegos como Luís Amado Carballo, Luís Pimentel, Valentín Paz Andrade, Fermín Bouza Brei e Eduardo Blanco Amor, entre outros autores. Esta xeración é inmediatamente posterior á xeración Nós, e os seus autores considéranse os renovadores da literatura galega e tamén os seus modernizadores. En concreto, o autor da Fiestra Baldeira, Rafael Dieste, tratou nas súas obras de apartar a literatura galega do ruralismo. Ademais, este autor empregou pseudónimos como, por exemplo, Félix Muriel, e tamén foi xornalista e profesor, ademais de escritor. A obra de que imos a falar hoxe é a Fiestra Baldeira, pero tamén ten outras obras importantes como dos Arquivos do Trasno, que é narrativa, e en ensaio ten A vontade de estilo na fala, Encontros sevieiros e Fragua íntima. Por outro lado, Rafael Dieste tamén publicou teatro, narrativa, poesía, ensaios e guións en castelán. Ademais, fixo unha tradución ao castelán da obra galega de 4 a 4 de Manuel Antonio Pérez Sánchez. Centrándonos xa na Fiestra Baldeira, esta é unha obra que se publicou no ano 1927 e foi coa que ingresou ao Seminario de Estudos Galegos. É unha peza teatral, é dicir, pertence ao xénero dramático e dentro deste é unha comedia, a cal subtitula el mesmo, o autor, como Comedia de remate ledo en 3 lances, o derradeiro cun respiro. Neste mesmo subtítulo xa se nos indica a estruturación da obra, que é tripartita. Así pois, distinguimos 3 lances. No primeiro lance, preséntanse os nosos personaxes, prestando especial atención a Don Miguel, que é o protagonista, e ao cadro que lle están facendo. Neste cadro van a ser obxecto de disputa as vistas do fondo da fiestra. O pintor encargado do retrato é un mozo chamado Antonio, e nestas sesións está presente Baldomero, un amigo da infancia de Don Miguel. Cando a muller de Don Miguel, Dona Balbina, e a súa filla, Adelaida, ven o fondo do cadro, avergóñanse do ambiente mariñeiro vilego e piden que se cambie por outro máis fidalgo, xa que se avergoñan do pasado anterior á emigración de Don Miguel, que envolvera con fortuna do Brasil. No segundo lance, os coñecidos de Don Miguel reaccionan á petición das mulleres de forma negativa, xa que pensan que ao modificar o fondo estarías a cambiar a historia de quen é Don Miguel. Ao final deste lance, un grupo de mariñeiros vai á casa de Don Miguel e reclama o retrato. O garreante arrinca a parte na que se ve o mar, quedando así a Fiestra Baldeira, de aí o nome da obra. No último lance, Don Miguel ve o erro que cometeu e trata de comprarlles aos mariñeiros o trozo arrincado para volver a polo no cadro. Vendo o sucedido, a filla de Don Miguel lamenta o que lle pedira ao pai e os mariñeiros devolven o trozo de tea arrincado sen pedir nada a cambio. Así pois, como se pode deducir, o tema principal da obra son as apariencias e as orixes humildes, porque Don Miguel non debería olvidar o seu pasado para non borrar parte da súa persoa, da persoa na que se convertera. Tras esta idea escóndese o conflito entre as clases sociais, xa que Don Miguel pasara de ser un mariñeiro a pertencer á burguesía grazas á emigración. Outros temas de peso nesta peza son a figura do artista, que tamén se nega a cambiar o fondo para manterse fiel á idea orixinal da súa obra, e os principios, os cales os pobres mariñeiros non perden pese a que son subornados. Prestando atención aos personaxes, son enunciados ao comezo da peza e os principais son Don Miguel, Dona Balbina e Adelaida. Os 3 pertencen, tras a emigración de Don Miguel, á burguesía. Ele é o protagonista, quen encarga o cadro e trata de defender a dignidade das súas orixes. Dona Balbina, pola contra, renega das orixes e Adelaida, ao comezo, despreza a profesión do pai, pero acaba comprendendo o seu erro. Por outra parte están Antonio, o pintor do cadro, do que Don Miguel ten moi boa opinión artística, Baldomero, que é o amigo de Don Miguel dende a infancia, e Matapitos, que é o neno que lle fai os recados que lle manda Don Miguel.
Na obra interveñen tamén o estudante Nogueira e os mariñeiros Caramañola, Garreante, Dourado e un vello e mozo anónimos. En canto ao espazo e ao tempo, indícansenos antes do comezo da obra. O espazo sería unha pequena vila mariñeira e en canto ao espazo teatral representado é a sala da casa de Don Miguel. O tempo é anterior a 1914, xa que se di que os feitos teñen lugar antes das dúas guerras mundiais. A duración da obra é breve, xa que o primeiro lance dura unha mañá, o segundo un pouco máis e o terceiro non se concreta. Como anécdota, pódese destacar a introdución dunha lenda popular no primeiro dos lances. Esta é a do Urco, que é un mito galego sobre o que fixen un vídeo fai tempo e que vos deixo nas tarxetas de suxerencias e o link na descripción. No referente ás representacións, a primeira tivo lugar en Rianxo e foi dirixida por Daniel Rodríguez Castelao. Este interpretou o papel de Don Miguel. Ademais, as numerosas reedicións desta obra testemunhan o seu éxito. Para rematar, se vos gustou o vídeo podedes darlle a like, se non vos gustou podedes darlle a dislike, tamén podedes comentar cal vos gustaría que fose o tema do próximo vídeo. Axudaríadesme un montón compartindo o vídeo e suscribíndovos á canle. Vémonos no próximo vídeo. Chao!